Dime que nos estamos equivocando. Dime a ti, que fuche que me meteo neste burato. Santos, hoxe non estou para learias. És unha mullar lista. E Denis era un cabrón que merecía o que lle pasou. Entón fuches ti. Entón non é tan lista. Santos, cona. As conclusións rápidas non sempre son acertadas. Pois por iso estou aquí. Entendes? Confío en ti, pero para seguir adiante necesito que mo digas. Non. Non que? Non fun eu. Entón, por que non mo dix a primeira? É que formulaches mala pregunta. Hostia, tens que darlle sempre tantas voltas ás cousas. Non sería tan divertido. Pero a ti isto parece divertido. Parece unha puta merda. Vale. Polo menos algo no que estamos de acordo. Vou te sacar de aquí. E tamén vou atopar o culpable. Xa sei. Eu tamén confío en ti.